Galicia quixo facer por suscripción nacional este movimento, onde descansa na paz do Señor a que foi a gloria da súa patria, señora doña Rosalía de Castro de Murguía. Esta inscripción ler na lápida de mármore de Carrara no mausoleo, obra de Xesús Landeira, preside a fin do traxecto da nosa multitudinaria e popular comitiva, no interior deste ex convento de San Domingos de Bonaval, pechado á sociedade civil por orde eclesiástica nos últimos meses e até onte mesmo, impedindo a normal visualización e o reencontro da sociedade con referencias simbólicas nacionais que requirimos e vindicamos para andarmos o tempo presente desde a conciencia transparente daquilo que orgullosamente queremos ser, daquilo que non agochamos nin moito menos negamos, apantallado por modernismos exuberantes e alleos que nos disimulan e empañan baixo híbridos castizos que non somos. Que o verde musgo sombrean e o lido esparcen de azare con que a xente se recrea. Eternos bosques en donde sombrío misterio reina, onde só os paxaros cruzan polas tristes alamedas, onde ao marmular as fontes un coidar a que se queixan e onde o mesmo sol do estío melancónico penetra. E en medio desta espesura e desta hermosa tristeza, nunha casa, inda máis triste, si de fachada soberba, alí din que ten o niño a nai de todas as meigas. Mire, quero mire, para onde non o sei. Céganme os ollos, ábrete mar, para onde hei de coller. Na cougo cunha inquietude que non me deixa vivir. Quero e non sei o que quero, que todo é igual para mí. Entapizada de hedras e delirios, foise sentar, calada e tristemente, fronte do templo antigo. Interminable procesión de mortos, uns en corpos mortais, outros no espírito. Veu pouco a pouco aparecer na altura do direito camiño, que monótono e branco relumbraba, tal como un lenzo nun herbal tendido. Arrincando verdes robres, portas e tellas fendendo, todas de branco vestidas, tendido los blancos pelos, contra quen os canso vean, agorando triste enterro, cando relumbrar se miran entre os toxales espesos. Daime vos os perfumes, lindas rosas. Da sede que me abrasa, claras fontes apagade o queimor, nubes de gasa, cubrí, cal velo de lixeiro encaixe do ardente sol, os briladores raios. E ti, temprada e cariñosa brisa, dá en comenzo os concertos misteriosos, entre os carballos da devesa escura por onde o sar vai murmurando leve. Mar, nas túas augas sen fondo, ceo, na túa inmensidade, a fantasma que me aterra, axúdame a enterrar. A fantasma que me aterra, axúdame a enterrar. É máis grande que vos todos, e que todos pode máis. Cun. Un peposto onde brilan os astros e outro onde a cova me fai. Farrapento descalzo nas pedras os pobres peíños que as xiadas do inverno lañaron a pouse indeciso, pois parece que llos cortan coitelos de aceirados fíos. Coma can sen palleiro nin dono que todos desprezan, nun curruncho se esconde tembrando da dura escaleira, e cal lirio se dobra ao secar esa inocente adourada cabeza, tamén dobra esvasido ca fame descansa co rostro nas pedras. E mentres que el dorme, triste imaxen da dor e a miseria, van e veñen a adorar en o Altísimo fariseos os grandes da terra. Sou a miña tea, sempre soy o meu naval. Soy a vou por leña ao monte, soy a vexo arder no lar. Nin na fonte, nin no prado, así morra coa carás. El non ha de virme erguer, el xa non me pousará. Aqués que ten fama de honrados na vila, roubáronme tanta brancura como eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día e a roupa de cote puxéronma en tiras. Nin pedra deixaron onde eu vivía, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas. O raso coas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron coa fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucháronme a vida, fixéronme un leito de toxos e silvas, e en tanto os raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. De maneira que este acto, amigas e amigos, que hoxe nos congrega aquí, ten un aquel de desagravio, mais tamén de devolución a nós mesmas e a nós mesmos, porque todas e todos nós vimos dela, dunha muller que non foi deusa, non foi fada, non foi raíña, non foi santa, unha muller de carne e oso con 48 anos de vida mortal nesta terra que se chamou Rosalía de Castro. Que esta.